Trabucámonos, sí. Nós tamén trabucámonos. É necesario asumir que cometemos erros se queremos sair adiante. A autocomplacencia pode nos levar directamente ao fracaso. Decía Blaise Pascal que é, sen dúbida, un mal estar cheo de defectos. Pero é ainda un mal maior estar cheo deles e non querer recoñecelo, porque sería engadir ainda máis unha ilusión voluntaria. Trabucámonos ao permitir que no Comité Electoral das Primarias Cidadás Abertas houvese persoas que non garantizaran a neutralidade necesaria na arbitrase do proceso. Os feitos deronlle razón á proposta inicial discutida na Asamblea Monográfica na que se aprobou o regulamento que creaba os marcos deste proceso electoral. Trabucámonos ao rebaixar as garantías en aras da participación neste mesmo regulamento. O proceso de confluencia foi un éxito só parcial. Ourense en Común conseguiu ser a casa de todas en defensa duns principios, pero parte das persoas que confluíron no proceso os interiorizaron, non os interiorizaron nin os fixeron seus. Trabucámonos ao pensar que o mellor sistema de configurar unha candidatura na provincia de Ourense eran unhas primarias abertas. Non porque o sistema non sexa o máis próximo á democracia participativa que defendemos, senón porque estamos propoñendo un sistema de democracia radical do século XXI nunha provincia na que sobreviven prácticas caciquís da restauración borbónica. Algo evidente no recoñecemento público de alcaldes do Partido Popular que asistiron a votar aínda sen ter relación directa con Ourense, e máis grave aínda, sen compartir os principios éticos e o proxecto político de Ourense en Común. Trabucámonos a compartir viaxe con algunhas persoas que pensan que a democracia é a arte de bordear os regulamentos. Democracia é a expresión libre e voluntaria da cidadanía. Usar o aparato dun partido político para atraer xente da provincia a votar, todos coa mesma papeleta, non é democracia. É legal, pero non é lexítimo. Trabucámonos por todo o anterior, sí, pero tamén trabúcanse as persoas que pensan que todo está permitido para chegar ao Concello. Esas persoas que pensaban que en desamais seríamos quen de anular unhas primarias, expoñéndonos ás críticas de todos os medios de comunicación e ensuciar un proxecto político ilusionante a menos de 2 meses dunhas eleccións. Trabúcanse porque non saben que clase de persoas conforman Ourense en Común. Xentes dispostas a desbotar case un ano de incansable traballo en prol da coherencia con principios e valores que asentan esta ferramenta de transformación social. Porque estamos acostumados a perder no día a día, na rúa, e porque para nós gañar Ourense é moito máis que ter representación institucional. Trabúcanse ao pensar que isto é só política. Nin queremos as bellas formas de facer política, nin queremos as bellas formas de relacionarnos como persoas. O respecto, a humildade, a cordialidade, a empatía e o traballo diario na rúa, nos colectivos e nas asambleas, son a alma de Ourense en Común. Aquí todas antepoñemos o ben colectivo ao individual. Que non comparta este criterio é mellor que abandone o proxecto. Non se pode facer boa política se non somos boas persoas. Trabúcase quen pensa que en Ourense en Común é só unha suma de xentes ou intereses políticos. Estamos na obriga de ir moito máis alá. Ourense en Común é un proxecto de innovación social e, como tal, o método heurístico para acadalo é o tradicional ensayo erro. En ese erro estamos agora. Pero non agochemos a realidade, non é un erro únicamente consecuencia da innovación, senón da vontade corrupta de algunhas persoas que se aproveitaron dun proceso en beneficio exclusivamente seu. Xentes que aproveitaron a boa fe de quen descoñecemos e desbotamos as lóxicas perversas da política tradicional. 20 anos de nepotismo e prácticas antidemocráticas do Partido Popular na provincia de Ourense converteron en hexemónicas prácticas políticas que noutros países europeos inhabilitarían aos seus actores para o exercicio na administración pública de por vida. Non nos avergonzamos de recoñecer abertamente en público os nosos erros. Nesto tamén somos innovadores. En desamais escoitaredes a un partido político tradicional recoñecendo un erro. Unha actitude propia do sistema patriarcal que vivimos, onde os políticos son os pais sempre correctos e a cidadanía é a filla que non ten criterio propio. Asumir un erro supón, sen falsas modestias pero con humildade, recoñecer que somos xente do común e que, como tal, cometemos erros. Xa que logo é seguro que non será este o derradeiro que cometamos. Porque ser persoas nobres non é non cometer erros. Ser persoas íntegras é recoñecer que se cometen, aprender e ter o valor para reparalos. Así é que agora temos a responsabilidade de sanar esta ferida explicándonos primeiro por dentro e despois por fora. Sabemos que os grupos de poder locais, temerosas de perder a súa situación de dominación histórica, así como as familias da bella política ourensá, agardaban que este golpe á liña de flotación de Ourense en Común xurdira efecto e desactivaran a transformación democrática en curso. Conseguiron desanimar a uns, fixeron perder a fe no proceso a outros, pero non conseguiron nin conseguirán pararnos. Porque Ourense en Común non é nin será acta de concelleiro número 1, nin 2, nin 3 nas próximas eleccións municipais. Somos parte dun proceso de transformación histórica que lle supera e que non son quen de comprender. Os seus métodos e valores son o pasado e Ourense en Común representa o novo mundo que está por chegar. Na transición de ambos, como citaba Gramsci, xurden os monstruos.
Dende o 15 de marzo, tras máis de 10 horas de deliberacións, estudos monográficos e estatísticos, grupos de traballo específicos e moita reflexión e crítica nas asambleas abertas, ás que se achegaron máis dun cento de persoas dúas veces por semana, comezamos por mirarnos aos ollos e recoñecer a derrota colectiva. Un fito histórico de renovación para o Concello de Ourense pasaba a converterse nun terrible pesadelo. O 16 e 17 de marzo, todos os medios de comunicación transmitían a espectacular participación de 1.586 persoas movilizadas para escoller unha lista de candidatas que abriran as portas do Concello de Ourense á cidadanía. Pero confirmar a existencia de prácticas irregulares xa detectadas polas propias persoas voluntarias nas mesas da noite electoral, a victoria mudou rapidamente en derrota. Porque para nós, gañar Ourense é moito máis que gañar as eleccións. Para nós, gañar é demostrar que é posible unha nova forma de facer política. Unha política honesta, transparente e que pense no ben común. Non na forma ideal de conseguir máis ou menos representación no Concello. Nas asambleas celebradas nas xornadas seguintes, a do 18 de marzo, a indignación inicial que puxo en risco a propia supervivencia do proceso, deu paso á vontade de desagravio tomándose as seguintes decisións. Anulación do proceso de primarias abertas cidadás celebradas os días 14 e 15 de marzo ou considerarse os resultados como ilexítimos. Queremos, con todo e, por suposto, agradecer a participación, vontade e ilusión de todas aquelas persoas que se achegaron libremente a votar en ambas xornadas, así como tamén a todas aquelas persoas que voluntariamente cederon o seu tempo durante toda a fin de semana e ata a madrugada do luns para garantir o reconto e a correcta celebración das mesmas con todas as garantías, permitindo así destapar aquelas prácticas que contraveñen e vulneran os principios fundacionais e código ético de Ourense en Común. Apertura do procedimento de convocatoria do Comité de Garantías Éticas para estudar posibles procedimentos contrarios a documentos constituintes da organización. Actualmente, este comité atópase resolvendo os incumprimentos nos protocolos de comunicación e posibles transgresións do código ético e dos principios e obxectivos de Ourense en Común, así como a deslegitimación do único órgano soberano que é a Asamblea, a que está chamada a participar toda a cidadanía ourensá sen limitacións de ningún tipo. Implementación de novas ferramentas e protocolos que evitarán que algo semellante volva a suceder. Participar neste proceso significa asumir un compromiso coa transformación social e coa propia transformación persoal de cada un de nós. Todas cantas persoas non estean dispostas a aprender e construir algo novo non teñen lugar en Ourense en Común. A toda agora, eran os propios valores de confianza e xenerosidade os que sustentaban a estrutura organizativa de Ourense en Común. O acontecido amosa que só con estes non é suficiente. É necesario dotarnos de ferramentas para garantir que calquera persoa dentro do proceso comparte e defende a Declaración de Principios e Código Ético de Ourense en Común, así como todos os outros documentos constituintes aprobados. Algúnas destas ferramentas son: sinatura dunha carta de compromiso interna por parte de todas as persoas integrantes de Ourense en Común; mellora dos protocolos de toma de decisións, sancións e expulsión; elaboración dun código de bo goberno; xeración de espazos de confluencia efectiva e obradoiros formativos en nova política, entre outros. Nova fórmula para elaborar a lista de candidaturas. Perante a falta de tempo dende o acontecido ata o 15 de abril, data límite para a inscrición da lista electoral ante a Xunta Electoral de Zona, desbotouse a posibilidade de realizar unhas novas primarias abertas cidadáns con todas as garantías necesarias. Xa que logo, na procura da máxima eficiencia e acoller o maior número de sensibilidades e recibir o apoio da cidadanía comprometida co proxecto de Ourense en Común, apostouse por un procedemento que combinará a elaboración dunha lista de consenso con un refrendo cidadán. Elaboraremos unha lista de consenso establecida en base a uns criterios previamente aprobados polo colectivo que garantan a lexitimidade e confianza de todas as persoas escollidas, así como a súa capacidade para desenvolver a encomenda presentada na institución. As cinco primeiras mulleres e os cinco primeiros homes consensuadas serán ordeadas finalmente polas 1.666 persoas asinantes do manifesto inicial de Ourense en Común que vivan ou demostren ter relación directa co Concello.
Esta votación realizarase mediante métodos telemáticos e en urna o sábado 11 de abril. En paralelo a todo este proceso e dende hoxe, reactívanse todos os grupos de traballo de Ourense en Común, con especial atención o grupo de traballo de relato e análise encargado da redacción do programa participativo, un documento realizado en base a toda a información extraída dos barrios e da organización de diferentes mesas técnicas.